E temos novidades do accidente da pasarela de Santander en que morreron 6 estudantes. A xueza di que a responsable do mantemento desa infraestructura é Demarcación de Costas e investiga 2 funcionarios. No accidente acontecido o pasado día 3 de marzo faleceran 6 mozos de entre 19 e 22 anos. Unha moza salvou a vida. Eran estudantes dun centro de excelencia que celebraban as notas. A pasarela pola que transitaban colapsou, caendo ao mar desde unha altura considerable. Desde entón agardábase con inquedanza o auto da xuíza. A maxistrada considera a demarcación de Costas a única responsable de conservar e manter a pasarela. Por iso acordou dirixir acción penal contra 2 funcionarios dese departamento. Desde a delegación do Goberno din que Costas e Concello son responsables da senda. Cuando termine todo el procedimiento judicial, cuáles son las responsabilidades de unos y de otros en el mantenimiento de la infraestructura o en la seguridad de las infraestructuras. Desde a alcaldía reclamaban, antes de que saíse o auto, a responsabilidade de Costas nas obras da senda. Que es una obra, y no lo vamos a negar ahora, que ejecutó Costas, que es una obra que tuvo una protesta por los santanderinos, que es una obra que no finalizada se suplió con otro proyecto y que todos esos datos es lo que hay que aportar. A xuíza aprecia serios indicios de neglixencia nas obras. Ademais, considera que non se pode responsabilizar o Concello de Santander, xa que o mantemento se supeditaba a que tales obras remataran, algo que nunca se produciu e nin tan sequera chegaron a ser recepcionadas.